en un país multicolor, una bellina bajo sol, en muy famosa no lugar, siempre dispuesta a ayudar. A Bella Maya. Terrible familia de Flip. Willy, estou facendo balas de pole cos pés. Sí, eu tamén. Mira. Ai, pero fago é o mellor, eh? Muy dura. Esta no sabe. ¡Alto, señor Franz! A orde, meu comandante. ¿En qué o puedo ayudar? Dígalles aos demais que non é necesario probar estas ervas. Non son boas. A orde. Xa nos decatamos nós tamén, meu comandante. Hai moito que non chove, as ervas están finas e secas. Oh, estivemos buscando en todos os sitios, meu comandante. Que quere dicir con iso? A súa obriga como xefe da tropa de busca é facer unha investigación sistemática de ervas, entendido? Sí, a orde. Daquela xunte os seus homens e comece a buscar. A orde. A la leña. De volta todo o mundo, adiante. A orde. Xa oístes, cada un de nós ten que buscar ervas frescas, de acordo? A orde. Teñen que cumprir unha misión moi importante. Somos 20.000 lagostas e necesitamos comer algo decente, así que teñen que esforzarse. Compañía, alto! Espállense para catar ervas e plantas. ¡A orde! Está boa. Oh. Vaya, ese non é Flip. Claro, é o meu querido curmán Flip. ¡Oi, esperta! ¡Oh, qué bárbaro! ¡Non me oi! ¿Qué pasó? Caemos en riba unha nube de lagosta. Só nos faltaba iso. Ay. Bos días, meu querido curmán. Oh, curmán Franz, ti aquí. Vaya saúdo para un curmán querido que non ves desde hai meses. Coñézote ben. Cando marchades as lagostas non queda nada para nós. Sí, oh. É certo, pero que queres que fagamos? Temos un estómago tres veces meirán de coteu. Be, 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 be. Alto!
Quería che facer unha pregunta. Sabes se por aquí hai leiras nas que os homes plantasen maínzo ou outros cereais ou calquera outra cousa? Non que eu saiba, e se o soubese tampouco cho dicía. Dito doutro xeito, sí que hai leiras por aquí, só que non mo queres dicir. Podes pensar o que queiras, xa che dixen que non o sei. Por ti, Maya. Aquí, Maya, aquí. ¿Eh? ¿Qué? Gusta bolonoso prado de flores, ¿eh? Sí, viñámoslo ver, ¿eh? Precioso. Fue muy amable por la tua parte que nos dixases que aquí había flores maravillosas. Ay. ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Ay, qué apago! ¡Vámonos de aquí! ¡No beso nada! ¡Ay, no beso nada! ¡No beso nada! ¡Ayuda! ¡No sé dónde estoy! ¡No sé dónde estoy! ¡Ayuda! ¡Vale de mí! Ponte debaixo da pinga. Que ben! O seguinte, tócache a ti, Puk. Ben, ben, Puk, vaiche gustar moito. Ai, Willy, pillaronme ben, non vexo nada, estou completamente cego. Que exaxeradiño, eu quitaba as lentes. Ai, que cousas, agora vexo, foi unha sorte levar as lentes postas. Vouchas lavar. ¡Atención! Dime, Puk, ¿qué era ese po branco? É unha cousa moi mala que botan os homes para que morran todos os animais que viven nas plantas. É tan malo iso, Puk. Voume lavar outra vez. Opalas! Oi! Opa! Ay. ¡Hola, Flip! Ay. Oh. Uy. ¡Ay, qué parentes! ¿Qué te pasa, Flip? Véxete como se perdese lo teu mellor amigo. Todo o contrario, meu querido Willy. Un curmán encantador está preto. Non o entendo. Paste triste por ter visita. Logo non é simpático. Ai. Simpático. É que non o coñeces. É comichón, fachendoso, maleducado, é un pailán. Só veu este mundo para comer, enténdelo. Podese saber que clase de insecto é teu curmán, Flip? Unha lagosta vulgar e corrente. É que xa sei que hai unhas lagostas por aquí, pero non é motivo para poñerse melancólico. Pero claro, sendo parente... Axiña van a acabar as risas. Está aquí coa súa patrulla de recoñecemento. Non tardará en chegar a gran nube. A gran nube, é que... Veña, por que non ris agora? Ei, toda unha nube. Ai, é perigoso. Si, si, comen todo o que pillan. Como di o bello refrán, unha lagosta nunca ven soa. Que teñen de malo as lagostas? Cómeno todo. Cando pasa unha nube de lagostas non quedan plantas, nin ervas. E tampouco quedan flores. Tampouco. Acordadesvos do incendio forestal de hai 6 meses. Isto vai ser peor. Ai, isto é terrible. Se non hai flores, tampouco hai mel. Que imos comer daquela? Sí, ese é o dilema. Xoi, dis que ven unha nube de lagostas. Non me podo ocupar desas cousas. Teño que seguir tecendo.
Esquerda, dos, tres, cuatro, esquerda. Ni, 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 ni. Oh, mastiga bien, miña pequeña. Vou comer mentres haxa algo que comer. Despois de pasaren por aquí, vos pasar fame durante semanas. Pero, Flip, non crees que se comes tanto vas coller un empacho moi grande? Non me importa, non lles quero deixar nada, entendes? Ui. Pois antes de empachar, é mellor que fales con teu curmán e que lle pidas que non veñan por aquí. Non valería de nada. O único que pensan da mañá a noite é en comer e comer. Non quero que acaben coas nosas ervas. Prefiro comelas eu todas. Eu non son unha persoa ruín, pero non quero que as coman eles. Non, señor. Non comas demasiado, Flip, que vas a engordar. Hai un bello refrán que di nun saco cheo non salta o arroz. Déixame en paz, Willy, se teño que engordar, engordo. Era che boa. Gustaríame saber a diferenza entre unha lagosta e Flip. Está comendo tanto como a elas. Xa está ben, por hoxe basta. Pero temos que atopar un prado con ervas frescas, custe o que custe. Non podemos seguir así, estamos? Ordeno vos que durmades inmediatamente. A orde! Ai, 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 oh, ai, oh, oh. Que pensas, será el? Shh, non berres. Eh? Quen sodes vos, eh? Que buscades? Desculpe, por casualidade é vostede Franz, o curmando na súa amigo Flip? Sí, Fran, son eu. Mandou vos meu curmán para que nos espiásedes. Dígame, señor Franz, xa encontrou un prado de ervas tomarentas? Ainda non. Non é tan fácil encontrar unha cousa así. O mellor mañá temos sorte. Nesa dirección non hai nada, pero antes no Lusco Fusco pareceume ver un prado moi bonito por ali. De min a vostede eu non iría, eh? Nos buscamos as nosas ervas onde nos peta. Eu só lle quería dicir que a erva dese prado non lle vai gustar moito porque está moi seco e moi murcho. Non? Prefiro velo eu mesmo. A fin e ao cabo son des abellas. Que sabedes de ervas? E se lle pido eu que non vai a ese prado, señor Franz? Non che farei caso. Pénseo ben, señor Franz. Nese prado viven moitísimos insectos. Cando o coman todo vostedes, de que van vivir os coitadiños? Podemo dicir? Podolle preguntar eu, señorita Sabichona, de que imos vivir as lagostas, eh? As lagostas tamén necesitamos comer para vivir. O mundo éche así. Cada moeda ten dúas caras. E agora ide pra casa, teño un sono de lagosta. Seguro que ten razón no que di, pero volvo lle pedir que non vaya. Eu tamén lle pido. Este xa está dormido como a unha pedra. Aquí estamos perdendo o tempo. Témonos que xuntar con todos de contado para discutir o asunto, oiches, Willy? Sí, sí. Arriba, hai que seguir as abellas. Van nos levar ao mellor prado. Arde! Hola, señora Araña. Hola. Señora Araña, se cadra xa sabe que vai vir unha gran nube de lagostas, non se lle ocorre algunha idea? Como dís? Non oio moi ben, filliña. Teste que chegar un pouquiño máis. É que non creo que coman o prado soamente. Seguro que virán a Fraga para comelo todo. Non te cheques tanto. Como moi tarde estarán aquí mañá a mañá. Ai, sí, non me digas. Volvín fallar. Cada día vexo menos. Sinto, Maya. Oxe non teño tempo para asembleas. Vou ir con John a un concerto de carricantas. E
iso é tan importante? Se veñen as lagostas e destruen a fraga, que vai pasar? Nese caso, tería que pensar nas miñas crías, pero os ovos están soterrados profundamente. As lagostas non chegarán a eles, así que podo ir tranquilamente. Adeus, Maya. Adeus, Willy. As lagostas non lle gusta o recendo das rosas. Ainda que coman todo o que hai arredor, a miña rosa seguirá en pé, así que non teño por que preocuparme. Si, si, tes moita sorte. Pero, Maya, ti é a miña amiga, podes quedar comigo. Non me preocupo por min, senón pola fraga. Vivimos todos nela. Se quedan os demais en casa, para que quero estar eu? Que? Xa veñen? Que? Xa veñen? Que? Xa veñen? Sí, e se queremos salvar a fraga na que vivimos, temos que actuar todos xuntos e moi rapidamente. Por min que veñan, por fin poderemos comer lagosta. Imos agardar ata que cheguen. Ninguén pensa nos demais, só pensan neles. Maya, estou aquí. Willy, ven comigo, Flip está moi maliño. E logo que lle pasa? Creo que ten un empacho de comer tanta erva. Ay, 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 como doi. Ay, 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 que cambras. Ay, ay, como doi. Ay, dardasme mágoa, pero está che ben. Quen che mandou comer tanto? Unha vez comín demasiadas bolas de pole este e ven a picos de morrer, sabes? Pois vaya conforto. En vez de dicir esas cousas, podíasemos ocorrer algo para curarme. Era chivo, agora que temos que buscar algo para que non veñan as lagostas. Bos días! Como vedes, atopamos o prado. Só somos 20.000, pero tedes tempo para mudarvos. Necesitaremos uns 10 días. Son 20.000! Ai, mamaiña! Sí, aproximadamente, pero somos moi rápidas. E cando comamos todo, marcharemos a outro sitio. Adiante, rapaces! Comprobade a calidade das ervas! A orde! Alto, alto! Non as proben aínda! Por qué? As ervas do noso prado están envelenadas. Máis vale que non as proben. E non será un truco para librardesvos de nós? Ai, eu non ando con trucos. Mire para Flip. Comeu destas ervas e está malísimo. Ai, que morro! Ai, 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 ai! Flip, estás enfermo de verdade? O pobre comeu ervas do noso prado e xa ve como está e comeu moi pouquiño. Verdade que sí, Sí, desgraciadamente. Ai, e vou estar enfermo durante moitas semanas. Os humanos botaron insecticida nas ervas. Eu non o sabía e agora teño unhas náuseas nauseabundas. Que insecticida? Iso é algo terrible. Sí. É mellor que o deixedes e procure de la vosa comida noutro sitio. Meu querido Curmán, seguro que é verdade todo o que nos estás contando. Cando un está ás portas da morte, como a min crees que lle pode mentir a un parente? O malo é que lle teño que levar unha prova ao oficial do grupo de recoñecemento. Iso significa que debo probar as ervas envelenadas, aínda que me poña malo. Voulle propoñer unha cousa. Se necesita unha prova, Flip xa está enfermo e pode probar outro pouquiño, non? Vamos, Flip! Escoita ben, así que comas un pouquiño, volves caer, Está ben. Ai, non! Veña, Flip, come xa! Ai, que empeza! Ai, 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 que dor, ai, que dor, ai, que dor, ai, que cabra, ai, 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 que cabra, ai, isto é a fin, abandona a malma, isto é a fin, isto é a fin. Curmán, Flip, ai, que penso que estás morrendo. Ben, que che pasa? Ai, que morro por momentos, ai, adeus, mundo hermoso, ai, e non comades esa porcallada, non comades esa porcallada, é o meu derradeiro consello, facedeme caso. Flip, Flip, coitadinho. Ai, pobriño Flip. Ai, que morro, morro. Adeus, Flip, meus amigos. Ai, é
tiñan razón. ¡Pronto que de las joyas! ¡Vámonos de aquí! ¡Rápido! ¡Correde! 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 ¡Viva! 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 ¡Soy unos Ben! ¡Soy unos Ben! ¡Viva! ¡Viva! Gracias, Flip. Él o mejor amigo vas a curar y mucho poner cataplasmas de camomila. Conoce los refrán de abellas, Flip. Con venta camomila, vida es una alegría. Ay, por si no tenía de abondo con las miñas dores, por arriba tengo que escuchar ese refrán tan malos. ¡Maya, Bule! ¡Ven aquí! Las lagostas están preparando a su marcha. Van sin todas, se van a dejar tranquilos. ¿No ves? Esos puntos negros que ves no ceos son las lagostas. Es verdad, panse todas, Willy. ¡Que os pasedes bien, queridas lagostas! ¡Se ata nunca! Nosa Maya xa viviu moitas, moitas aventuras desde que fuxiu da colmea. Pero a seguinte é a máis extraña. Atopa un elfo de verdade que vive entre as flores de loto. E cando hai lúa chea... Ah, pero é mellor que o vexades vos.